Era unha aposta entre un raposo e un sapo. Xa sabedes que son os dous moi espabilados. Entón dixeron, había un montón de trigo enorme, os dous tiñan fame, e dixeron, ois, podíamos facer unha aposta a ver quen se queda co trigo. E dixo o sapo, vale, non hai problema. E dixo o raposo, pois mira, para que despois non teñamos discusión, imos facer así, imos coller un cepo de madeira, imos coller un machado, e o que primeiro lle corte o outro pescozo dun só golpe, quédase co trigo. Isto tamén é bruto, pero como, en fin, xa vos dixen que a cousa era perigosa. Bueno, entón dixo o raposo, perfecto, a idea é estupenda, pon ti primeiro a cabeza no cepo. E vai o sapo, que é algo máis tonto que o raposo, pousa a cabeza no cepo, e colle o raposo machado, e cortoullo casi todo, pero non todo. Vos sabedes como son os sapos? Os pequenos, sabedes como son os sapos? Teñen cornos, xa que sí? Non teñen cornos. O sapo quedoulle o pescozo así cunha tira fina e dixo, peliche. Dixo o raposo, e ti gañache moito.